si la cuelgo. Os días, os seguimos a comentar no, na unidade de 8 unhas conceptos mínimos que son importantes para coñecer a estrutura do DNA, do ADN. Entón, nesta unidade habrá o mellor pois, outros contidos que non os considero esenciais, pero desde logo se hai algo importante en bioloxía é o ADN. Entón, vamos a comenzar estudando na página 150 do libro os componentes do ADN. Ahora acaba de incorporarse Paula, non sei se tuvo algún problema, porque Paula, porque me pediu entrada varias veces. Comenzamos co ADN. Entón, o ADN, sabedes que as siglas de ADN significa ácido desoxirribonucleico. Son ácidos nucleicos. Ácidos nucleicos temos dous. Cales son? Cale outro ácido nucleico? O ADN é ARN. ADN e ARN son os dous ácidos nucleicos. O ADN, ácido desoxirribonucleico, e o ARN, ácido ribonucleico. Onde apreciades esa diferencia? Cando digo desoxirribo ou cando digo ribonucleico, non? Porque teñe unha estructura química similar, pero que vai a cambiar é a azúcar a que están formados. Un leva desoxirribosa e outro leva ribosa. Entón, bueno, vamos a comezar. Que son os ácidos nucleicos? Os ácidos nucleicos son moléculas orgánicas. Moléculas orgánicas que se atopan nas células e que son esenciais para o funcionamento da célula. O ADN sitúase no núcleo, está no núcleo da célula, pero tamén hai algúns orgánulos que teñen o seu propio ADN, como son os cloroplastos e as mitocondrias, vale? Nos agora imos a centrarnos no ADN que está no núcleo. Bueno, de que está formado o ADN? Pois cada unidade que forma os ácidos nucleicos chamase nucleótidos. Estamos? Escoitastedes ben a palabra, non? Nucleótido. Que vos ven aquí. Vedes aquí onde pon composición química do ADN formado por nucleótidos. Por que pon polinucleótidos? Porque fan falta moitos. No ADN podemos ter 100, 200 ou 1000 nucleótidos. Tendes aquí de lado unha cadea que representa varios nucleótidos e aquí tesdes nun cuadrado un nucleótido. Vamos a observar este debuxo, vale? Eu os vou explicar o básico da composición e para a seguinte clase, que sería o luns, vou vos por un test interactivo baseado no que expliquemos nesta clase, vale? Entón, temos aquí o nucleótido. É o componente básico dun ácido nucleico, o componente básico do ADN. Está formado por tres cousas. Un azúcar que vos ven representado en gris. Ese azúcar, no caso do ADN, chamase desoxirribosa. Por que lle chaman pentosa? Porque a desoxirribosa é un azúcar que ten 5 carbonos, por eso é unha pentosa. Hai moitos máis. Entón, vedes que pon aquí pentosa e dentro das pentosas a desoxirribosa, que aparece en negrita. Entón, xa sabemos un componente, o azúcar, que se chama desoxirribosa. Ben, e a este componente se lle vai a unir aquí de lado o ácido fosfórico, que a súa fórmula química é H3PO4. Vale? Únese aquí o que vos aparece pintado cunha bola amarilla. E temos aquí, en color fucsia, pon base nitroxenada. Ahora, estas tres cousas son os componentes dun nucleótido. De que está formado un nucleótido? De azúcar, ácido fosfórico e base nitroxenada. Si vos fixades aquí, neste debuxo que tenéis aquí de lado, vos pregunto, ¿cantos nucleótidos hai aí? ¿Cantos hai aquí pintados? 4. 4. ¿Por qué sabes que hay 4? 1, 2, 3, 4 azúcares, 4 fósforos y 4 bases nitrogenadas. ¿Vale? ¿Qué más podemos observar? ¿Qué teñen igual? ¿No ves que teñen siempre igual? O amarillo e o gris, amarillo e gris, amarillo e gris. Que é iso? O ácido fosfórico e o azúcar. Que é o que cambia dun nucleótido a outro?
que está aquí de colores, ¿no? ¿Y cómo se llama eso? Base nitrosenada. Hasta aquí, vuelvo a repetir, acabas de incorporar Carla. Bienvenida, Carla, ¿tes audio? Sí. Sí, vale. Pois os estábamos explicando, vamos a comenzar cada día que teñamos clase, que un día a semana, vamos a explicar unos contenidos mínimos que eu considero esenciais para este curso. Entonces, vale. Nos estamos empezando na unidade 8, ca primeira pregunta, que é a composición do ADN. Entonces, estamos na página 150, que é o que podes ver aquí no, na pantalla. Entonces, estábamos falando do ADN. De paso, aproveito que a todos nos ven ben repasar. Okay. Na seguinte clase, estou dicindo que vou por un test interactivo que se contesta co que explicamos na clase de hoxe. Entonces, estamos dicindo que o ADN é o ácido nucleico. Máis importante que temos no noso corpo, temos dous ácidos nucleicos. Cal era outro ácido nucleico, chicos? ARN. ARN, moi ben. Temos ADN e ARN. Os ácidos nucleicos pertencen as biomoléculas orgánicas. Imos falar do ADN que está no núcleo da célula, aínda que pode estar tamén en mitocondrias e en cloroplastos. Resulta que o ADN contén a información para que a célula funcione. Levantó la mano Carla. Dime, sí, Carla. Sí, profe, yo tengo que decir una cosa, que tal vez se corte la llamada porque me va a llamar mi médico. No te preocupes. Dijo, mira, pues se corta. Carla, eu sempre fago sesións máis ou menos de media hora. Cando termine a clase, eu a grabo e a colgo en YouTube, no canal de Ciencia Activa, para que a podades vale. ver no blog. Entonces, vale, vale. As explicacións que che falten, a consultas no vídeo, para poder vale, vale. contestar o test o próximo lunes, que subirei un test vale. na seguinte clase. Entonces, vale, ahora atendede, porque ademais isto é moi importante, por eso teño que explicar nesta tercer trimestre como contenido mínimo esencial, que é a composición química do ADN. Entonces, estábamos dicindo que todos os ácidos nucleicos levan un nucleótido, o sea, están formados de nucleótidos. Un nucleótido que vos ven neste cuadro. ¿De qué está formado un nucleótido? Pues de tres cosas, que son un azúcar o ácido fosfórico e una base nitrogenada. O ácido fosfórico é o mesmo para todos, H3PO4. A azúcar do ADN é sempre a desoxirribosa. O que varía son as bases nitrogenadas. Entonces vamos a clasificálas. Mirade, son as bases nitrogenadas son 5. Pero o ADN ten 4, que son adenina, guanina, citosina e timina. Adenina, guanina, citosina tamén poden estar no ARN, pero a timina é unha base nitroxenada que só ten o ADN. Temos aquí as 4, e tendes aquí uns colores para representálas. Creo que vos fixedes no debuxo que tendes aquí de lado, que aparece unha rosa clara, a timina, a adenina un fucsia, a citosina en azulón e a guanina en azul claro. Que diferencia vedes nas 4 bases? Que podedes observar? Que me decides? Son todas do mesmo tamaño? No. No. En Manuel, que observas? Que hai 2 que tienen doble... 2 anillos, ¿no? ¿Cuáles sí. son esas 2 que son más grandes? Adenina y guanina. Muy bien. Adenina y guanina, no lo vemos todos ahí. Son ahí más como más gordas, ¿no? Tienen 2, tienen un pentágono y un hexágono. E a timina y a citosina tienen solo una figura, un solo anillo, solo hexágono. Bueno, pues eso es así siempre. Entonces, vos digo ahora, las bases púricas, se llaman así púricas, son as gordas, as que teñen 2 anillos, que son adenina e guanina. E as pirimidínicas, fixadevos que nome tan extraño, pirimidínicas, son a timina e a citosina, e tamén o uracilo, pero uracilo solo ten o ARN, vale? E sin embargo, non pode ter timina. Repito, o ADN ten adenina, guanina, citosina e timina. O ARN ten adenina, guanina, citosina e uracilo. Vale? Isto é un pouco diferente, un pouco difícil,
porque é a primeira vez que o estudiades. Pero é moi importante porque, por exemplo, en cuarto da ESO, hai que facer exercicios de código xenético, igual que facemos problemas de xenética. Esos exercicios, se podo explicárvolos online, o farei. Intentarei no, porque son cousas moi importantes que se deben de dar en cuarto. Se vexo que é complicado facelo online, bueno, pues facemos cousas máis básicas e máis esenciais, vale? Sobre todo, vos repito, que recollen de novo nas instruccións para que non estaba desconectados, que publicaron onte para a terceira avaliación, e facer repaso de contidos, que iremos intercalando repaso, e engadir contidos mínimos esenciais que o profesor considere, pero sempre favorecendos a vos. Sempre que o que se explica ou se pregunta ou as tarefas da terceira avaliación sempre son para favorecer a calificación, nunca para perxudicar. Estamos? Entonces, é importante que segades o seguimento en todas as materias porque sempre vai a redundar nunha valoración máis positiva. E se tendes calquer dúbida, o correo meu, o correo dos profes, non pasa nada. Eu penso que en general, exceptuando algún, estades todos facendo seguimento. Non deixedes ninguna materia porque o ano que ven, todo isto que estades facendo, e que sea pouquiño, vai redundar en positivo neste curso e vai a redundar en que vades a aprender cousas que vos van ben o ano que ven, vale? E sobre todo reforzar tamén contidos para aqueles que teñan que, o mellor, recuperar algunha avaliación, pois poden o facer ahora tamén de forma telemática. E o mesmo as materias pendentes, vale? Bueno, aclarado isto, porque se incorporaran dúas personas máis tarde, seguimos. Un nucleótido ten tres componentes, un azúcar, unha base nitroxenada e o ácido fosfórico. Que ten de especial? No nucleótido hai unha parte fixa que non cambia dentro dun ácido nucleico. A parte fixa que non cambia no ADN é o ácido fosfórico e a desoxirribosa. Obedece aquí a porción fixa, amarillo, gris, amarillo, gris, amarillo, gris. Entón, se eu teño 100 nucleótidos, vou ter 100 desoxirribosas, 100 H3PO4 e 100 bases nitroxenadas. Realmente, onde está codificada a información do ADN? Nas bases nitroxenadas, porque é o que temos distinto. Se comparamos un ADN dunha persoa con outra, en todo hai esta parte. A parte fixa é sempre igual. O único que vai a variar é a posición das bases nitroxenadas, que podían ser adenina e guanina, que son púricas, son as máis grandes, timina e citosina, que son pirimidínicas, as máis pequenas. Isto no ADN. E lembrar, o ARN non ten timina, pero pode ter uracilo. Bueno, que máis temos que saber? Aparte da composición química do ADN, temos que saber a estrutura do ADN, que iremos estudiando. Isto sería os componentes, pero alguén me sabe decir cal é a estrutura representativa do ADN? Que o vedes aquí? Que representa ese debuxo que parece unha escaleira? Isto. E isto. Que está representando? A estrutura do ADN. Entón, sempre que vexades dibuxado unha hélice así parecida e unhas líneas no medio, está representando a estrutura do ADN. Vou intentar explicar pois, un pouquinho da estrutura. A composición xa vimos. A estrutura. Pois mirade, esa fila de nucleótidos que acabamos de explicar sería isto. Vedes aquí como se fora unha especie de vía de tren. O que está en gris sería a porción fixa. Pero resulta que temos dúas barras. Por que? Porque o ADN non está formado por unha cadea de nucleótidos, sino que ten dúas cadeas de nucleótidos. Esas dúas cadeas de nucleótidos se encontran unha frente a outra. E ademais, unha está, digamos que o dereito, no sentido digamos, normal dos nucleótidos, e a outra está boca abaixo. Para que? Para que as bases nitroxenadas se podan unir no medio. Entonces, vamos a resumir isto. Como é a estrutura do ADN? Dúas cadeas de nucleótidos, enfrentadas por as bases nitroxenadas e unidas por as bases. Como se unen? Pois mirade, non son cadeas iguais, son complementarias. Que significa isto?
que si hai que teño adenina, enfrente vou ter timina. Si teño guanina, enfrente vou ter citosina. Entonces, apuntade, sempre, aí tamén non podrá, pero bueno, sempre adenina, frente timina, por dous enlaces, dous pontes de hidróxeno. Fixade vos aquí, que está marcado. Vedes aquí onde estou marcando co ratón. Aquí hai dúas bases nitroxenadas e dous enlaces. Polo tanto, isto é a adenina e a timina. Sin embargo, aquí en azul aparecen tres enlaces. Son citosina e guanina. Fixade vos nas letras. As que son redonditas, la G e la C, guanina, citosina, se unen entre sí por tres enlaces. E as que son distintas, adenina, timina, se unen menos por dos enlaces. Entonces, hasta aquí, a estrutura do ADN, dúas cadeas de nucleótidos, unidas por as bases nitroxenadas. Adenina, timina, dous enlaces, citosina, guanina, tres. Ben, aparte de estar así unidas as dúas cadeas, se doblan de forma helicoidal, como se fora un muelle. Por eso decimos a doble hélice. Doble porque son dúas cadeas unidas, e hélice porque se dobla de forma helicoidal. Entonces, tendes aquí unos nomes en negrita. ¿Quiénes fueron los que describieron a doble hélice? Pues Watson y Crick, doble hélice de Watson y Crick. Pero fueron muy importantes las achegas de Wilkins y Rosalind Franklin para poder conocer esa doble hélice. Wilkins y Rosalind Franklin, no sé si conoces esa historia, hacían estudios por difracción de rayos X. Franklin, Rosalind Franklin, é moi coñecida sempre que falamos do Día da Muller e da Ciencia ou do Día da Muller, porque se cometeu unha gran injusticia con ela. Rosalind Franklin fixo unha foto por difracción de rayos X, por decir así, do ADN, e se apreciaban dúas manchas, dúas cadeas. E esa foto se xa compartiu a Wilkins, que era o seu colaborador. Pero Wilkins xa mandou a Watson e Crick facendo ver que fora el solo, que solo fora Wilkins. Entón, cando Watson e Crick sabían moitas cousas máis do ADN, pero esa foto lle axudou a enunciar a doble hélice, a ter a seguridade de que eran dúas cadeas de nucleótidos. Entón, lle deron o premio Nobel, os tres, a Watson e Crick e a Wilkins, pero a Rosalind Franklin non. Ela morreu moi nova porque esa exposición por difracción de rayos X a radiacións lle produjo pois un cáncer no aparello reproductor e morreu. Non se soubo a trascendencia da súa aportación hasta anos despois. Hoxendía todo o mundo recoñece esa aportación de Rosalind Franklin, pero bueno, na ciencia e noutros ámbitos a veces as mulleres estaban relegadas a un segundo plano. Entonces é fácil que oirades algunha vez esa historia. Bueno, resumindo, a estrutura do ADN descrita a doble hélice por Watson e Crick, que o ADN está formado por dúas cadeas de nucleótidos unidas por puentes de hidróxeno, que as dúas cadeas non son iguais, son complementarias. Por qué? Porque onde hai unha adenina, enfrente hai unha timina, onde hai unha citosina, enfrente hai unha guanina. Vale? Eso é, de momento, que tendes que saber da estrutura do ADN. Hai máis características, pero eso é o mínimo que vos es, que ven aquí. Con respecto a ARN, é outro ácido nucleico que é máis sencillo, porque en vez de dúas cadeas, só ten unha cadea de nucleótidos. Entonces, o ácido ribonucleico só ten unha fila de nucleótidos e a composición química é similar á do ADN, está formado por nucleótidos, pero ten unha diferencia. En vez de desoxirribosa, leva ribosa. Vedes aí quen negrita? Leva ribosa. E pode levar as 4 bases, non, leva 3. Adenina, guanina, citosina, en lugar de timina, leva uracilo. Hai 3 tipos de ARN, mensajero, ribosómico e transferente. De momento, solo tedes que saber os 3 nomes, vale? Isto é o que tiña pensado explicarvos na clase de hoxe. Entón, por favor, póndevos na página anterior, na 150-151. E o que me interesa agora é que vos fixedes na composición química e na estructura do ADN, do que tendes que estudiar, porque o que tendes que saber, máis ben, porque despois estas definicións de cromatina e cromosoma
Eu penso que xa volas explicar na clase, a repaso, mirade, o ADN que acabo de falarvos é o ácido nucleico, a molécula en sí, como molécula orgánica. Pero no núcleo nunca está solo. O ADN está unido a proteínas. Está todo esparcido no núcleo. Cando o ADN está así esparcido, chamase cromatina. Eu lo comparaba cas lanas. Vos decía, cando están as lanas todas esparramadas, todas así, eso é a cromatina. Cando tú tes lanas en forma de ovillos, de colores, que podes contar os ovillos, esos serían os cromosomas. Os cromosomas son condensacións de ADN, de cromatina, cando a célula se vai a dividir. Entón, a ver, se vos acordades desto. Cromatina, ADN unido a proteínas en el núcleo, cando a célula está en reposo, cando a célula non se divide, e os cromosomas son empaquetamientos de ADN, condensaciones, cando a célula, perdón, se vai a dividir. Está isto, vos acordades? Eso no es lo de la mitosis. Cuando esto ya está explicado, lo de cromosomas y cromatina ya lo vimos en evaluaciones anteriores, ¿vale? Lo vimos, ahora mismo no recuerdo el nombre de la unidad, pero también cuando hablamos del núcleo de la célula, ¿os acordáis? Cuando describíamos la célula, sí. Cuando descubríamos un núcleo, el ciclo, ¿no? Un núcleo y un núcleo interfásico. Y entonces ahí falábamos de que en un interfásico había una serie de partes, estaba cromatina. En o mitótico estaban os cromosomas. Ahora, o que tendes que saber é que o ADN, estamos estudiando o ADN a nivel de molécula, como nucleótido, pero que se pode unir a outras cousas. O ADN está unido ás proteínas do núcleo e forma a cromatina. E cando esa cromatina se condensa e se individualiza porque a célula se quere dividir, chamase cromosomas. Entón, do que temos que saber explicar hoxe, relembrar, repasar o concepto de cromatina e de cromosoma, saber a composición química dun nucleótido de ADN, dun nucleótido de ARN, vale? E o básico da estructura do ADN, da doble hélice, e da estructura do ARN. Está? A ver, dudas do que acabamos de explicar. Activade os micros. Preguntade o que queirades. Se alguna cousa vos despistou ou corrín ou queredes que repita, non pasa nada, preguntade. E se non tendes dudas, decídesme, no, pero que oiga algo. No, no. ¿No hai dudas, entonces? No. Bueno, pues entonces deixamos a clase así. Esto lo he explicado hoxe. Repito, o luns e o martes que ven, pois vou vos por actividades para facer. O luns vale. Van a ser relativas a isto e o martes mezclarei cousas tamén de repaso de cousas anteriores, ou mellor algún problemiña. Mirade, hai que, no tema dos problemas de xenética, hai que explicálos, por eso dediquei tanto tempo ás explicacións, porque son, se dan en primeiro, non, danse en segundo de bacharelato. Entonces, en segundo son importantes nas probas da Sabao en bioloxía. E son exactamente iguais a como se estudian en cuarto da ESO. Entón, vamos a ir metendo problemiñas de dous xenes, de un xen, de herencia ligada ao sexo, de grupos sanguíneos, e cando non entendades algo, mo decides por correo, que o que farei é facer unha explicación cas mans e ca miña voz, resolvendo o problema para que o entendades mellor. Vale? Vou a deixar de gravar, porque a clase rematou, e se queredes despois consultar alguna cousa, pois tamén o podedes facer. Facemos un pouquiño de tutoría, que tamén vale. Nos ven ben. Vale. Unos minutos. Okay.